Opa, xentiña da boa. Hoxe unha torta fría de queixo con pitalla. Que é a pitalla? Pitalla, que iso. Chámanlle tamén a froita do dragón. Moi rica, moi sabrosa. E no viña, as cousas que dicirás tampouco, pero temos en Galicia, xa que eso é o bonito. E de que agora podemos presumir hasta eso. Froita do dragón. Solamente o nome xa... mira os peliños de punta e froita do dragón. Pois hoxe vamos facer unha torta de verdad. Doada de facer, moi sinxela, sen forno, e que vai a quedar moi, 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 moi ben. Unha sobremesa que vamos ver o telexornal e despois vamos quedar con pandonela, xa veremos. Moi ben. 4 ingredientes. Máis ou menos, vale? 4, 6 ingredientes. O que sí que non me dixades, Todo isto prácticamente, porque isto é leite, isto é nata, mascarpone que pode ser un queixo crema calqueira e tal. Sí que é certo que o mascarpone dalle ese toque moi, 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 moi guai. Un limón e pouco máis. E aí, aquí sí que ten un chollo, Porque antes sí que podía dicir, home, pois este tipo de froita en calquera horta xa, prácticamente como os kiwis, como as mazás e tal. Pero aquí non, Aquí hai que buscar, Isto foi un desafío para o gran Rafa Durán. Será quen de lograr ese desafío? Vamos comprobarlo, vale? Don Rafa Durán, onde estás, compañeiro? Hola, Xoán, que amigo, oído en xove, chef. Se queres pitalla, eu levo che pitalla, que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. Pero, que é a pitalla? Un froito tropical. Un froito tropical? Sí. Ah, sen problema, porque aquí en xove sabemos que é costa tropical, faltaría máis. Falando de tropical, se durmes nun hotel en Hawái, alójaste. O talojas. Yo vine a contar la historia de cómo ese hombre me envenenó. Presento vos a Andrea de Tropic Gaia aquí en Xove. Gaia, que é a túa filla. Sí. Que está durmiendo no coche agora mesmo. Sí. Por iso se chama así este invernadoiro, este espazo, onde teñen a famosa pitalla. Ou non tan famosa aínda, ou si, coñécese bueno, tanto como... estás empezando a coñecer. De onde é originario este froito? Pois é originario de climas tropicais. Aquí baixo plástico pois conseguimos unha temperatura e unha humidade que nos dá este froito. Galicia tropical, estamos en Xove, estamos na costa de Lugo e aquí está a famosa pitalla. E se che pregunto algunha elaboración con isto, é que claro, para min, como para moitos de vos, é totalmente novo. É ornamental, ademais, sí. que sirve para decoración. Para decorar a mesa é perfecto. Sí, non? Precioso. Sí. Pero por dentro, aínda é máis bonito. Sí, esa por dentro é branca. Esta é branca? Esa é branca, sí. E cantos tipos hai, entón? Aí, branca e vermella. Esta tamén é vermella, sí. Poderíamos ver algunha por dentro? Claro. Sí. A ver, que prefires, esa, branca esa mesma. Esta gusta, che? Sí. Perfecto, pois mira. É blanda, non? Sí. Parece que por fora... Pero nada, ten unha pel moi fina. Sí. Que preciosidade, que maravilla. E demais tinta, non? Sí, claro. Tinta bastante. Recorda un pouquiño a forma do kiwi por dentro. Sí, ten as mesmas pepiñas. A ver, as cualidades podense parecer ás do kiwi, pero moitas máis. E se pregunto a que sabe? Pois, a que sabe... Vasme decir a pitalla, non? Sí, claro. A ver, a min esta variedade, sacame así como un gustillo a mora. Ah. Pero a min. Textura tamén blanda? Sí, a textura pode ser como a dun kiwi. A mí, por exemplo, gustame consumila, pues, o sea, perdón, como un melón, gustame consumila tamén como melón, pues meto aí na nevera e cando saco un poquinho antes, para que este fresquiña, pero non moi fría. E comes así como se fuera un melón? Sí, eu corto os engajos Ajá. para comela, acaso que me apetezca facer unha macedonia, por exemplo, de froitas daqui. Que entón xa, pues, corto en taquiños... Xa, podese comer en cru, pero tamén se che pregunto unha elaboración, o mellor mermelada, podo probala, entón? Podes probala, claro. Sí. Baste manchar un pouco. Dame igual. Amora ou non? Así ao Amora, final. Amora, e ademais doce, ¿sí? moi doce. ¿Sí? Que rico. Bueno, Xoanque, vale, che non? Hombre, si sí, vale, que claro sí, que sí. Porque, pues, vírate aquí, para non levala, parece-me tontería, se non a queres ti, quedome con ela, xa che digo.
Graciñas por atendernos, Andrea. Nada, gracias a vos por vir. Estaremos atentos a ver qué fai Xoán aquí con ela. Claro que sí, eu copio ya fijo. Eu tamén. Córtame o teu truciño porque... Vale. Ven, que estás aí. Amigo. Haces, compañe. A ver, agora mesmo, oye, están me dando un quebexe, están aquí papando, cunha cara de felicidade, que cuidado, eh. Bueno, pois pues aquí a temos, vale, a vermella, a branca, e imos facer un truquiño, imos facer unha marmelada, pero unha marmelada moi, moi, moi sinxela, buscando equilibrio para que nos salga esa marmelada, non? Estou totalmente de acordo, eh. Isto pasa o natural, a mí cos froitos pasa igual que cos mariscos. Como queres esa ameixa vermella e tal? En cru. Aquí igual, en cru. Os froitos en cru. Pero imos a facer este, para facer esta torta de queixo, imos a facer esta marmelada, que non solamente para a torta de queixo, se metemos un bote hermético e pola mañán, na torrada co pan, coidadillo con ela. Ben, é moi sinxela a receita. Imos traballar, por unha banda, con estes elementos que imos a triturar, imos facer unha base. Esa base vai neste molde que o teño cun pouquiño, para que non me peje, para asegurarme, o teño cun pouquiño de papel. Ben, montamos o molde, recortamos o redor e punto. Xa está, listo. Imos triturar. Aquí hai outro truco nesta base. Podemos facer, que teño feito cantidad de veces, o temos feito incluso aquí, alguna vez que fixemos esa base, de mesturar todo directamente. Incluso, estas son as galletas esas que teñen un toque de sal, non sabe? Pero senón as galletas normales. Mesturamos todo, é dicir, as galletas, a manteiga, e xa temos a base. Aquí complementamos con unha presiña que pode ser de anacardios. Eu aconsello, neste caso, pode ser do froito seco que queirades. Pero sí que é certo de que cando mesturamos e cando traballamos un pouco ca manteiga, a clarificamos por evaporación e despois lle metemos un pouco de azucre, conseguimos un arume que uns identifican cas abelás e outros identifican cas noces. Por lo tanto, eu tiraría polo mesmo xeito. Facedeo. O primeiro, de feito, o vamos a facer. Vinde para aquí. Prendemos o lume, a manteiga, unha culler, e a manteiga para dentro. Aí está. Xa vedes, un par de noces é isto. ¡Xoanqui! Hola de hombre, encargadilla. A Torre de Babel, venga. Mira, aquí. Pai. E detrás desa torre, quen ven? Venga, veciña. Estou aquí detrás. A ver, mira, eu non me dou conta de todos os que teño. Entendes? Hasta... Non me dou conta do que vou levando. Ata que vexo a torre ali na cociña. Claro. Pois pola mañá di má nena, di mi nene. A ver, mamá, vas deixar sin tapas ao pobre Xoanqui. Sí, claro, claro. Reflexan, non? Como non están carjados... Quítame sitio na cociña. Quítame sitio na cociña. Ti, traenos pa aquí, que aquí temos un almacén xa feito para ti. Aí vou. Oye, que tal? Que da tua vida? Pois moi ben. Desde onde que non te deixo? Facendo limpeza na casa. Claro. Bueno, hecho que hai. Mira, vou te poñer a traballar, eh. Ah, moi ben. Sí. Veña, remánjome. Vou facer unha torta, a comer unha galletinha? No, bueno. Comer non se... Mentras cociñamos non se pode comer, porque levamos bueno. as bocas, as maos, entonces aquí temos as maos lavadiñas. Sí, condición verdad. Número uno, eh. Sempre, eso, sempre. Pero xa eu veño da casa, veño cas mal limpas. Non o dixo por ti, que sei como eres. Vale. Pero o dixo de verdad, as cousas lavamos as más e non se di, non comemos mentras cociñamos por nada. Que na casa o facemos, eh. Na casa o facemos, cuidado, o primeiro que minta, pero sí que é certo de que... No, non vou comer. No, prometo, yo non vou tocar. É que algún xeito teño que convencer, inda que seña a través de vos. É que a mí custa ir catando. Catando, eres tipo a catadora, anda, mira. A ver, tarta de queixo. Mira, e ti tes, tes que triturar as galletas e máis as abelás. Pero xunto ou separado? A mellor, sí, no, primeiro as abelás, despois as galletas. Eu vale. Creo que vas a ter que facer dúas ou tres tandas. Tandadas, aí, tandadas. Vale, moi ben. Eu creo que dúas ou tres. Mestura aquí todo. E todo o pó que saques daqui, vai todo para aquí dentro. Vale, moi ben. Vale, eu estou aquí, mira, estou clarificando... Dun xeito, a manteiga. Aquí a lume baixo, que vou a facer, que lle estaba explicando ahora mismo os compañeros que temos aí no outro lado, que este é un tipo de clarificación por evaporación. Ah. Fixemos alguna en esta chevo por decantación. Eso quere dicir que a parte grasa vai para arriba, a parte o soro vai para abaixo, e despois o que facemos é escoar e collela. Xa te vin, xa te vin. Pero aquí, como imos deixar ferver, que vai a salir por aí?
Auga. Auga que o auga leite, o vapor, efectivamente. Por eso vai por evaporación. E se facemos despaciño, pouco a pouco, comprobádeo, eh? Sí. Botades o fuciño, sí, e xa verás como cheira ou a nof, ou a vela. Hai xente que di, ai, a min cheira má nof, gule má nof, a min gule má vela. Ai, xa me complico, o que quiera. Claro, cada un ten ora, mira, a sus cheiros. E dá que dice, a min a peixe sapo, eh? Que ser. Cada un. Muy ben. Bueno, pues entonces, imos así, ¿vale? Veña, vai dirando ahí. Ha de estar braiso de sonido bonito, xa contigo. Muy ben. Por aí, por un lado. Mira, ahora, vou a traer leite. Vale, así, ou doi un poquinho máis. E o callo. A ver, así vale, así vale. Así xa, ¿verdad? Sí, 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 sí. E todo iso para aí, para o cunco. Aquí. E ora as roscas. Como dicía miña aboa, ahora as roscas. E digo eu, e ti eres de torta fría ou de forno ou quente? Porque estánche moito debate, esta é como a pizza, mira, con piña ou sen piña. Bueno, aí eu teño claro, a piña, paso, non lle meto eu nin que me pagues unha piña na pizza. Encanta a piña, vólveme loco, fajo recetas, incluso salsas e tal, pero eso non sei, xa é condición, eu son así. Pois eu poñolle, a veces. Pero, con respecto a torta... A torta? A mí, de verdad, é como dicir, que queres máis, a papá ou a mamá? É que depende tamén do momento. Depende, o que sí vouche dicir, eso sí que é certo. Cando fajo a torta de queixo ao forno, sí, non me gusta meterlle marmalada. Usa bueno, a mí tampouco, sí. Así, como sale. Tipo bizcoito ou algo así. Como sae? Como sae do como forno. Como sae, sí, sí, sí. Decir, a mí tamén. Que moitas veces botaselle xirope e demais. Sí. Oye, vale, que está bon, non? Pero na miña casa, que ten un sabor máis... A de forno é ao forno, é efectivamente. Pois sí. Pues a mí é casi a que máis me gusta, Eu, a do forno, que, a fría tamén, ó, que eu como de todo. A mí podes os dous aí diante, eu papo os dous. A ver, papamos. Claro que sí, bueno, é bueno. Bueno, mirade, medio litro de leite vou botar aquí. Medio litro de leite que imos a quentar. Eu voulle dando aquí. Ui. Vai lle dando, sí. Está unha maravilla. Xa está, eso sabes sí. Que bueno, me vai enseguida. A ver, se non podemos coller tamén un machucador e vai, pero esta sí. Ferramenta xa ven co brazo batedor, e penso que en todas as casas hai un brazo batedor, ¿verdad? Home, xa tou eu. Xa teño o brazo batedor. Mira. Ben. Pois tú mascarpone, leva esta xa. Mascarpone, sí, pero este. Cuidado, que temos uns queixos galegos tamén. Por eso. Queso, misturamos un pouco de queixo deste mercado que hai en Tarrina, non sabes? E o misturamos con un pouco de queixo galego, o que queiramos. Sí. O que queiramos, dos queixos galegos, das cada... E sale de verdade, Moi ben, moi ben. Si, hoxe che dixen que eu son queixeira selectiva. Son dos eres... galegos. Ah. Sí. Mira, imos. Ai, porque este, a ver, o mascarpone está moi bo, sobre todo o regusto ese de nata, non? Que ten o mascarpone. Ai, faise moi suaviña. Si, na miña casa gusta moito. Esa pero a mí gustaban máis os outros. Por aí como fuches. E outro día contoume miña prima que o home dela ten familia en Italia. Bueno, a ver, familia, el son de Lleriz. Pero sí. Tuveron, marcharon para Italia moito tempo. Sí. E daquela, cando volviu, ahora non sabes con que lle gusta comer o mascarpone. Con que? Un cachiño de mascarpone. Vou botar o azucre moreno aquí. Vale. Vale. Un pouquinho de augardente. Oi. Sei que en Italia é típico un pouquinho de augardente con caixinho de mascarpone. Póñense aí, pericos. Oi, che, mira para aí. Pues me... Podíamos adaptarnos, que augardente xa temos. Me convencíxesme. Sí, pois dis que sí, que é moi típico. Decía, contaba moi, Sí, non o sabía. O home de miña prima que así de sobremesa tamén fan un cachiño de mascarpone e aí sí. A súa copiña de augardente. Ah. E que lles gusta esa mezcla, bueno, é así. Que a lúa é tradición así. Que bom, e sí, yo, mira, pai, pois temos que copiar. Eu pondría un queixiño de arzúa con a copiña de augardente de ervas. Está ben, eso. Sin pan. Sin pan. Isto non hai palleiro sin palla. Home. Bueno, estamos aquí dándolle unhas voltas, o que queremos facer agora é que se diluye un pouquiño todo este azucre na manteiga. Teño lume 6, 5. Aquí leite teño morno xa. Ala, pois pues eu acabei un chollo,
Garachos o chollo, bueno, vas a verlo por un anaquiño despois. Sí, sí, oh. Vale, entonces... Sí, porque, ¿sabes qué pasa? Mira, a galleta nunca mesturei así con... ¿Qué eran? ¿O almendras? Con bueno, a velás. Non, amendras. Neste caso, a velás. Sí, pero bueno, oye, que si xa quieres... Xa non me acordaba que lle meté. Dio, eran cacahuates. Eran... Non. Vale, calquera, eh. Calquera fruto, o que vos gusto, sí. Sí. Que pasa? O que explicaba antes que é moi importante as abelás ou as noces, porque é o arume que identificamos ca manteiga. Claro, pois eu nunca fixen así, o sea, que despois teño que vir, ó. Vale. Moi ben, serás ben recibida. Oh, que fríe. Serás ben recibida, non te vale, preocupes. Pues nada, xa vou deixar un tupper aparte, xa vexo que son grandes ben, todos os que levaches, non hai ninguna. Tapa un bocacho. Veña, chao, veciño. Adeus, compañeira. Bueno, botamos aquí e mesturamos o azucre. Esto fora. Esto para aquí. Eso, eh? E ven para aquí. E agora, a manteiga, imos aquí mesturando con esta galleta. E isto vai pro fondo. Ui, que rico! Bases, bases sinceramente, con manteiga nada máis e galleta, listo. Ora, se nos paramos un pouquiño a facer isto, se estades os na casa, xa colledes unha cullera e probades. Porque o arrecendo moi bo, moi, moi bo. Bo. Bueno, xa o temos, vedes? Listo, collemos o molde. Para aquí, e para dentro. Aí está. Que facemos agora? Pois a base ben repartidiño. A ver. Vai sobrar un pouco, eh? Aí. Eso. Eso vai para outra. Non tardamos nada en esta chevo de facer dúas. Eso, que quede prácticamente igual, vale? Por toda a súa base. Un contorno bonito. Ahora repartín. Bueno, pois ahora o que temos que facer é machucar, é baixar todo isto, vedes? Aí está. Aí está, presionar. Faced un poquinho de forza. Vai vos quedar moitísimo mellor, despois para o desmoldado, para manipular con ela, sabedes? Aquí presionamos así para baixo, vale? Eso é. Moi ben. Que vou facer con isto? Que vou facer? Vosotros que credes? Que non vou a coller un iogur e poñelo como base xa de galleta e despois botar o iogur por riba? Miros, isto é un cunco. Base de galleta, yogur por riba, e cando teñamos feito marmelada, cubrimos con marmelada. Que vos parece? Eh? Leite morna. Un segundo que agora estou apagando o leite porque non o quero máis quente. Non queremos que ferva. Vale. Vale e vale. Moi ben. Unha cousinha. Lista. Pero aquí, comenzamos a traballar. O callo. Dous sobres de callada. Calquera tenda. En calquera. Azucre. Aí. Branco. E agora, collemos as varillas e traballamos. Disolvemos a callada co azucre que quede aí ben disolta. Botamos o queixiño. Un segundo que estou vendo por aí, algún grumiño ainda estou vendo por aquí. Aí está. Eso, eh? O queixo para adentro. E seguimos traballando, dándolle o brazo. Esto fora. Aí. Bueno, o que vamos a facer agora é disolver todo isto moi ben. Botamos o medio litro de leite e axudámonos a que este morna para que se desfaga o callo e máis o azucre.
moito mellor que en frío, evidentemente. Eso xa, xa sabemos todos polo café con leite. Vale, agora, como vedes, o mascarpone xa o temos tamén prácticamente disolto. Xa temos o callo, que é o que vai facer callar, e engadimos a nata. Medio litro aí de nata, vale? Remexemos ben. E para aí, ahora deixamos a refriar un pouquiño, solamente un pouquiño. E todo isto vai para... Pensei que vou xerar detrás. Para aquí. Esto, 3 horas a neveira, vale? 3 horiñas. Mire, home, xa vedes que calla e que este ben frío. Importante. 3 horas, son 4 horas, mellor. Ahora que 3 non hai quen xas quite. Para que quede ben, eh? Teño isto apagado e para dentro. Para min son 3 horas. E para vosotros, canto tempo credes que é? Eh? O chisco de que ollo? Do dereito de escardo. Bueno, aquí non deixades caer. O fajo así, porque senón, se deixamos caer, podemos facer un burato. Vale, por eso é importante así no principio, inda que despois botades, pero axudarvos dun cunco. Vémonos agora. Imos abrir a pitalla. Ben, aquí temos unha aberta. Esta é a branca, o que pasa que xa co oxíxeno oxidouse un pouco e xa se puso un pouquiño vermella. Non pasa nada, eh? Que me dicía, no, coño, xa se o tiras, que vou tirar? Unha vez que parece isto, vou tirar eso. Estamos de broma ou... Truco para abrila. Vedes aquí? Aquí, se empezamos o corte por este lado de aquí, o que podemos facer é que o coitelo arrastre un pouco da suciedade que hai aquí e manche a polpa. Entón, damos a volta. Subrimos e abrimos por aquí. Cale o xeito? Doado. Bueno, xa vixes. No report, non? Con Rafinha Durán. Aí é a compañeira. Joi, bonito. É bonita. Que bonita. É bonita. É bonita. Moi bonita. Moi bonita. Vim para aquí. É moi doado. Bueno, podemos comela con un kiwi. Unha culleriña... E así, directamente, xa vai. Podemos comela como fixeron aí os compañeiros. E para partila para nós, moi doado, vale? Así, e aquí separamos, vedes? Así, e xa temos. Sen máis. Mancha moito, pero tamén sai. Non sou como a remolacha e demais. Este sale moitísimo mellor. Vale? Que bonita! Uá! Imaginades nun batido, esto, eh? E agora imos a cubrir con esta virguería. O que vou a facer agora, porque como teño esa aberta, o que vamos a facer é con esta traballala na cociña e ca branca imos a comela en cru. Pero teño esta aberta, polo tanto, vou a incorporar tamén. É dicir, a marmelada. Facemos así. Quieto, que aí está o que acabo de decirlo e xa iba a meter a pata, ves? Así. Imos incorporala. Vai tinguir de branco a verme? Non, aquí o poder da cor está onde está. Que está na rosiña esta, ves? Entón tamén vai para dentro para facer esa marmelada. Que sobra? Perfecto. Ojalá para os yogures que falábamos antes. Con fondo de galleta. Non me digades que non estades pensando vosotros... Outro día comentábame Vero é a miña cuñada, non? Que a quero moitísimo, e me decía, ti como sabes que un prato vai estar bo? A ver, pensade, collemos a galleta esa que fixemos ca mermelada, o que fixemos, o que vos dixen antes, despois o yogur, e despois un marmelo, a vosotros tedes que probalo para decir, eso ten que estar carallo. Non fai falta, a explicación é esa. Porque temos rexistros de sabores. Eso falamos moitísimas veces. Temos o cerebro cheo de rexistros de sabores. Por eso identifico cantidad de veces usamos ingredientes e aquí abusamos, bueno, abusamos entre comillas, digamos, do pemento doce, do pemento picante, do loureiro e tal. Non é que abusamos, é que é o que temos na nosa cultura. Por lo tanto, sabemos perfectamente como vai a saber
sabemos como traballar, traballamos moito cos comiños, sabemos a que ingrediente, a que, bueno, os callos, un comiño xa me dirás, non? Pero a partir de aí temos o rexistro na cabeza de como podes saber as cousas. Chámase educar o padal. Moi ben. Ale, deixádeme. Vou limpar isto primeiro. Isto e isto para aquí. E agora, vinde que vou a coller un pouquiño de auga, un chisquiño de un vaso. Unha cunquiña aquí de auga que teño por aquí detrás. Moi ben. Para cocer a froita, un chisquiño de auga. Se a froita é moi, moi, moi acuosa, quizás podemos prescindir dela. Pero dependendo da textura da froita, aí podemos engadir ou non. Nun principio, imos a botarlle lume. A poñerlle lume aquí. Bueno, lume... Os que naciches do 2000 para arriba decide falar desde lume na cociña. Pero nosotros, o lume onde estaba na cociña... Para dentro. Aí está. ¡Mua! Qué colorido máis chulo. Qué colorido máis chulo. E aí? Aquí vai a mitade e voulle botar incluso, vai me chejar. Eso teño, uf, o teño moi controlado. O do azucre. Moi controlado me refiro de que facede, intentade, eu non sei, bueno, que queirades vos, non? Eu non son aquí para decir que tedes que facer ou non. Pero sí que eu vou reducindo as cantidades de azucre nas galletas que facemos na casa, nas froitas e demás. Está me indo moi, moi ben. Vale, e agora, para axudar, é cando teño esta unguinha aquí, e así os poucos, nada máis. Estou para axudar. Comeza a producirse unha evaporación aquí e con esa evaporación vaise facendo a marmelada. Ah, esqueceuseme antes de dicirvos, tamén importante, que falamos agora neste chisco o compañeiro máis eu e ten toda a razón do mundo, o Luisiño, que me decía: "Oes, é moi importante tamén que non comentaches", e é certo. A refriar a galleta. Cando temos a base da galleta, eu dixen, reservamos aquí, sí que é certo. É mellor metela na neveira, un par de horiñas. Queda moitísimo máis dura, moito máis dura. Por lo tanto, despois tamén, a quedar máis compacta, vai ser moito mellor para desmoldar e demais. Vos esquecedes, non pasa nada. Pero sí que ese paso de 2 horas, despois as 2 horas do callado, e despois, isto por suposto, despois de montalo aquí, xa teño aquí. Botamos, deixamos que se poña morno, cubrimos ben cuberto e outra vez ao refrigerador 2 horas máis e aí sí que xa podemos empratar e podemos ter a torta completamente lista. Bueno, limón, para que non se oxide, para que non perda a tona. Estaba mirando si precisaba. Así cozunas y de medio limón, chéganos. O es que 5 minutos antes, y de hoy falta 5 minutos, ya tenemos a marmelada lista. Colledes, probades. ¡Ay! Parece que pide un poquillo más de azucre. Estamos a tiempo, Esos 5 minutos disolve perfectamente. Así que estamos a tiempo. Después nos digan, muy ácido, no vos voy a quedar ácido. Facede más caso a mí. Facede así, y ya veréis como tenéis aquí una torta de queixo y pitaya. De 7 estalos. Bueno, vémonos ahora. No chisquiño de este óleo. Torta tropical da Mariña Lucense. Facemos a base da torta derretendo a manteiga, mesturando co azucre, galletas e avelás. Nunha pota mesturamos o azucre e a callada coa leite morna. Engadimos o queixo, a nata e mesturamos ben.
incorporamos o queixo á base de galleta. Nunha tarteira cocemos a pitaia co azucre e un chisco de auga. Engadimos o zume de medio limón e deixamos ata obter a textura desexada. Cubrimos con esta marmelada a torta, a refriamos un par de horas, empratamos e listo para comer. Pitaia, pintaza, Proveina riquísima, pero cuidado, a vou usar máis veces para moitas máis cousas. Eu xa teño fichada. Despois, collimos a broutra e vao, collemos a outra que é branquiña, poñemos por aí e saleu vermella. Temos un problema de cá, temos un problema aquí tremendo. Bueno, é un xeito de facelo, vale? Non ten nada que ver ca torta de queixo ao forno e que non ten nada que ver e tampouco a podemos comparar. Non é ni mellor unha ni outra. Eu aposto por as dúas. Agora, que se nesta me pos unha cobertura deste nivel, o fin do mundo, eh? Aí estamos. Un biquiño, unha aperta moi grande e pitalla hasta mañán. Riquísima.